Pontevedra foi pioneira en incorporar iluminación pública no ano 1888. Foi a segunda cidade española en conseguilo, tras Girona. O Pazo Provincial converteuse pouco despois nun dos primeiros edificios da cidade en ter luz eléctrica, xunto coa Casa do Concello, o Teatro Liceo e o Salón de Baile El Edén. Nos xardíns de Vicenti mantense activo un pozo artesán que leva máis dun século proporcionándolle auga ao Pazo Provincial. Durante décadas deulle servizo ao edificio e agora emprégase para regar as zonas verdes que o rodean. No último medio século, o Pazo Provincial avanzou en sostibilidade. Se ben, conservamos como un tesouro unha caldeira roca de hai máis de 50 anos. A máquina que quenta hoxe o edificio foise adaptando aos tempos para seguir dando servizo. No ano 1982, o Pazo incorporou un servizo de vixilancia integrado por 6 gardas e 2 pastores alemáns. Falco e Eros custodiaban o inmoble día e noite, descansaban no interior e contaban no soto cunha pía para o baño que aínda hoxe se conserva. O edificio, proxectado por Alejandro e Domingo Rodríguez Sesmero, rematouse en 1890. Agocha un gran número de detalles curiosos que seguiremos desvelando.